Hola, hola. Bueno, o saque Alba. O saque de Alba. O balón que toca no noso bloqueo, Alba que consigue pillala, pero Natalia non consigue pasala, o balón estaba moi baixo. E ao final non conseguimos pasala. 9-10 no marcador a favor de Dompa. Saca 22 de Dompa. Arrezo de Lucía que toca o teito. Punto para Dompa. 9-11. Saque tenso da número 22 que recibe Rizos. Ben para que Alba que coloca a Lucía. Lucía cinta. Reconstrue Dompa. Bloqueo de Lucía. Que consiguen levantar outra vez. Defende Alba. Penalti que defende Rizos agora. Marta que intenta buscar o fondo, pero deixa o balón na rede. Intentou pasala desde o chan, pero non o conseguiu. Cambio nas filas de Xabarín, entre a Pía sale Marta. Saca outra vez a de Dompa, que recibe moi ben o noso equipo, busca a cinta contra o bloqueo, consigue chegar a de Dompa, pero o balón caolles. Chegou a líbero de ollo hacia atrás, e a 22 que estaba o saque conseguiu chegar, pero non levantala para pasar. Cambia o saque para Xabarins, 10-12 no marcador. Bon saque de Lucía. Pasan o balón a outro campo, recibe Alba, polo cal coloca líbero. Boa defensa agora de Dompa despois do remate de Lucía. Pasan unha diagonal, corta que toca Rizos adiante. Non sabemos se iba fora, pero ao final tocou na Rizos. De punto para Dompa, 10-13. Saca número 7 de Dompa. Bon saque que recibe ben Nat. E Rizos que consigue que toca no bloqueo ese balón e que caiga no chan. O saca a nosa central Celia. O saque de Celia. O balón que toca no bloqueo e Alba Torrón consigue bloquear a central de Dompa. 12-13 no marcador. O saque de Celia que quedou na rede. Iba tenso e ao final non conseguiu pasar a rede. Saca agora de Dompa, que recibe moi ben Lucía. Saliu con Pía e Pía deixou outra vez na rede, buscando a diagonal corta. E non a topou. O saque outra vez a número 11 de Dompa. O saque que recibe Lucía. Alba que lle coloca a Pía outra vez, toca no bloqueo ese balón. Lucía pon un bon balón para Rizos, que finta. O bloqueo non chegou ao final e pasou polo medio. Punto para Dompa outra vez.
12-16 no marcador e pide tempo Pino. Despois do tempo morto comeza outra vez a ser ...12-17 no marcador e saca Dompa. Boa rece de Lucía agora, que sale con Pía, intenta a cinta pero queda na rede. Al saque Dompa. Saca número 11 outra vez. Buen saque. Coloca Alba polo medio e outra vez a rede. Non dan salido desta mala racha agora Xabaríns. 12-19 no marcador. Hai un cambio. Un parcial malo agora para Xabaríns de 10-3. Entra 16. Bueno, de 3-10, vaya. Fixeron cambio agora nas filas de Dompa. Foise a número 11. Entrou a 16. A 20, a 20. A 20 o saque. Estou arriba. Saque. Boa rece. Fora. Punto de Dompa. Xabarín segue con la racha. Boa rece de Xabaríns. Ataque e fora. Outro tempo de morto. Xabaríns. Outro tempo morto agora co 12-21. Unha pulsación nada máis. Remata o tempo morto. Segue a saque a 20. Boa rece. Sale por Pipe con Lucía. A líbero que defende. Chega moi Punto de Xabaríns. E tocou a rede. Tocou a rede, cambio saque para Xabaríns. A ver se agora temos algo de continuidade no saque. Vai o saque Marta. Vai a sacar flotante.
O saque de O saque. Marta. Free. Pide ya Lucía. Lucía que... Rizos. Finta. Boa finta. Rizos buscou a finta por detrás de dous. Por detrás do bloqueo e ao final conseguiu non. O saque Marta. Bon saque de Marta. Ace. Directo. Rozou na receptora, pero non. No. Van 2 puntos seguidos. A ver se se pode alargar esta racha. E fora. Saque de Marta fora, buscou a línea do fondo. Vai a seca 10 de Dompa. Vai sacar floating. Bo saque. Bo saque buscando medio das dúas. Rizos que busca a línea. Agora, boa defensa de Lucía agora. O balón que vai directo ao muro. Chegaron apuradas, se deronlle demasiada forza. Hai un cambio a 10 pola 2. Troco nas filas de Dompa. Que vai ao saque. Nun 15-23 no marcador a favor de Dompa. Saca Sofía por parte de Dompa. Boa Rece. Salen con Rizos. Sofía que levanta o balón. E o balón ao final caeu. Pica no chan o balón. Vai ao saque Rizos. Que vai A nosa sacar número flotante. 13 vai ao saque. O saque de Rizos buscando o fondo. Punto directo. Toca nas maus de Sofía. A cal acaba de entrar o saque. Vamos 17-23. E volta Rizos o saque. O saque outra vez, buscando o mismo sitio. Está buscando un seguido Rizos. Vai outra vez o saque. Ven o saque. Reconstruen, pasan a desde o chan. Alba que sale con Lucía, Lucía que remata, levantan a dificilmente as de Dompa que pasan un frica líbero. Agora Alba sale outra vez con Lucía que busca o fondo, toca na de dous, a líbero que levanta, pero non conseguiu levantala de todo. Segue o saque Sabarins, 19-23, ao saque Rizos. O saque outra vez buscando a número 2 de Dompa. Fano ven as de Dompa que mandan un remate ao fondo, que Alba consigue colocar de brazos, Lucía remata, levantan a ben as de Dompa, toca no bloqueo ese balón, Alba que consigue chegar para colocarlle a Lucía, e Lucía blockout de Lucía, xa se poñen en 20-23 no marcador, e a ver se sigue esta boa racha de Rizos o saque e de Sabarins. Sigue o saque Rizos. Bo saque outra vez. O balón pasa, Lucía, penalti. O penalti de Lucía. O penalti de Lucía que conseguiu desfai o cambio. 21-23. Desfai o cambio. A 20 pola 11. Entrou Lucía no campo. E
E tamén entraron as dúas Lucías de Dompa no campo. E sigue o saque Rizos. Saque a rede. Unha pena. 24-21, gana Dompa ao saque a 18. Antía de Dompa ao saque. Saque flotante. Saca Antía buscando fondo e pásase. 22-24. Pasouse buscando fondo. E volta ao saque para Xabarín. Se parece que hai cambio. Que vai salir Alba Torrón, a nosa central, e vai entrar Lucía. Co 22-24, a ver que busca Lucía. Pino parece que busca tamén, despois do saque, mellorar a defensa. Bo saque de Lucía ao fondo, entra líbero a recibir. Remata 22. 22 a finta que levanta Lucía, penalti, que non consigue levantar Xabaríns. E 22-25. Este se leva o Dompa. 2-0, 0-2 máis ben para Dompa. E imos ao cambio de set.
Vai comenzar o terceiro set. Está o O saque saque. Rizos. A ver se podemos comenzar con unha boa racha de saque. O saque de Rizos buscando a 22 de Dompa. Ai, E a remate. defensa vaise a parede. Punto para Dompa. O remate que tocou nos brazos de Lucía. E foi directamente fora. Ao saque a número 7 de Dompa. O Boa saque. rece. Finta. Sale Ataque polo a central medio. e dentro. Punto para Dompa. Continúa no saque. A central que conseguiu cambiar a bola. E non a esperaban as de Xabarins. 2-0 Dompa. E a ver se cortamos esta racha. Boa rece de Xabarín. Ai, vais a defensa de Xabarín a outro campo. Que atacan. O Punto para bloqueo Mesas. e 4 toques. Pitou 4 toques de Xabarins. O sea, de Dompa. Punto para Xabarins. Que me confundo. 2-1. A nosa central Alba Torrón o saque. Bo saque de Alba. Reciben ben. Luque mete a mão. Unha pai. Rizos por pipe. Punto. Chegou tarde a receptora de Dompa. 2-2. Se o saque Alba. Alba saca a Bo zona saque 1. tenso hacia O Líbero. saque que teñen que pasar free. Bo free. Central Cerca Alba. central. Que defenden ben. Bo queda bloqueo aquí de a bola. Celia. Consigue levantarlo Alba Lucía que lle pega Bloquea, contra as mans no ai. bloqueo. E Alba Torrón que non conseguiu levantar esa bola. Saca número 11 de Dompa. Directamente a deixa rede, na o saque rede. de Lucía de Dompa. Saca el batero para ver se podemos poner o 4-3 a noso favor. O saque de zona Alba. Lucía que ten que coller o free. bloquean, levantan. Ben Lucía sale por pipe Temos con que Rizos pasar que pasa unha free. Ataca a número 10 e deixa a bola na rede. Punto para Xabarins. Sega saque Alba. Aí vai Alba co seu saque. Volve a sacar zona 6. Reciben ben. E Pipe. sale coa pipe que queda na rede. 5-3 para Xabarins. E volvemos a saque con Alba. Alba Otero que lle pega o balón. E Esta queda na vez rede. contra a rede. ...5-4 para Xabarins. E vai a saque a número 10 de Dompa. Cristina que vai sacar. Bo saque, pero Sobre Rizos Rizos. levanta ben o balón. Lucía que lle pega ao fondo, toca a Líbero cunha man e fora. E a número 11 non dá chegado e punto. Ao saque O Lucía. saque Lucía. Hai 4 Lucías agora mesmo no campo. 2 por parte de Dompa e 2 por parte de Xabarins, Bo dato. O Saque. saque de Lucía. Sale por central Ai, Dompa. non chega Lucía. E Bo ataque meteulle da na central línea. de Dompa.
punto para Dompa. Sí, buscou a línea, tocou un pouco no bloqueo, a de 6 non conseguiu chegar a ese balón. Quedou unha esquina. Ao saque a número 18 de Dompa. Antía que vai sacar por parte de Dompa. A ver como ven ese saque. Saque que... Fora. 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 Vai a saque Celia. A nosa central vai sacar. O saque de Celia que toca na rede. Sale por central, pata. Pasa. E punto Pita noso punto porque para toca Xavarins, 4 toques. 5-8 para nós, 8-5. Segue o saque Celia. O saque, zona 6. buscando o fondo agora. Bo remate que el defende defende moi ben ben Lucía. Outra Lucía que lle pega. Arriba toca no bloqueo. Alba que coloca defensa, Pipe con Lucía. Boa Pipe. O ataque de En Lucía. contra o medio das dúas receptoras. 9-5. Outra vez o saque Celia. Que está tendo unha boa racha. O saque de Celia. Zona 5. Sale polo Sale para medio, central, pa finta e non E chega. Celia que non chegou. Pode Punto que para sexa Dompa. un fora, Martín. Non sei, parecíame dende aquí que iba a ir fora. Tu que opinas? Foi fora. Este que tocou Celia, non sei se iría fora antes de que tocara. A mí pareceme que sí, pero aí nunca se sabe. O ataque de Rizos foi. Buscou a línea por fora do bloqueo Rizos. Vai a a receptora que saque non chegou. Lucía número 10. Sí, hai que explicar que Lucía é, porque hai 4 no campo, así que... Non, por eso. Ai, A diagonal pasábaselle un pouco a de Dompa, pero correxiu moi ben hacia 6. Lucía que non deu chegado. ao saque a 22. Marta de Dompa. Fora. 11-7 para Xavarins. Creo que pode ser que quixera asegurar, deulle un globo alto e foi fora. Saca Rizos. O saque de Rizos. O bloqueo arriba. Consiguen rexogar as de Dompa. Balón pasado Ataca, que boa consigue defensa. defender Lucía. Rizos que Hai coloca que hacia pasar, Alba. que ten Alba que pasar pasa un free. Son coa central que fai Rizos non punto. chega a defensa. Quedoulle adiante a Rizos. Tocou un pouco na rede ese balón. 11-8 para Xavarins. Dompa volve ao saque coa número 7. Alba tamén a que saca agora por parte de Dompa. Saque. Queda na rede, punto para Xavarins. 12-8. Vai ao saque Alba. Número Alba 9. Torrón. A nosa central Alba Torrón que se prepara. Saque. E queda na saca rede rede. tamén. 1 por 1. Sí. 12-9. Ao saque Lucía, número 11 de Dompa. O saque de Lucía recibe Boa Rizos rece. ben. Unha Finta de finta Alba. ao medio. Ui, casi. Rematan. Boa defensa. Que ben. Vai para Lucía. Lucía que lle pega polo punto. medio do bloqueo. Pegoulle polo medio do bloqueo, tocou un pouco na man. E as que La estaban número atrás de 18. Dompa non conseguiron virala.
Vai ao saque Alba Otero. 13-9 para Sabarins. Bo saque a zona 6. Central por detrás. Boa defensa. Dalle Lucía Ataca. pola línea outra vez. Pasa Pasa Free. o balón en Free. Coloca Alba central con Ante Celia. outra finta ao medio. Toca no bloqueo. hai que Rizos pasar que Free. levanta o balón tamén. Free. Reconstrue ben Dompa. Dompa central toca e no blockout. Blockout. Bon Punto de punto Dompa. este. Sí, largo. Largo. Boas defensas. A ver se seguimos así e conseguimos que caiga o balón do outro lado. E dentro, que o máis importante. Defensa no medio de Lucía, Que lle que pega ataca a ben. mesma. Bloqueo de Bo Celia. bloqueo. Xogan outra vez. Finta Queda que na non rede. chega. Finta que non chega. Quedou na rede. Punto para Xabarins. Que saca Lucía tamén por parte de Xabarins. Con un 10-14, con un 14-10 a favor nosa. O saque de Lucía. Fai punto. Buscou a línea moi difícil de recibir para Dompa. Volve a saque Lucía. E segue Pues buscando saca esa línea. línea. Xogan a Pipe, que cae no Dentro. noso campo, dentro. Foi entre Alba e Lucía, E pouco non había se que hacer. entenderon. Non se entenderon entre as dúas. E o balón ao final picou no chão. Así. Ao saca número 18 de Dompa. Saque corto que colle Rizos. Ataca Alba que Lucía. sale con Lucía. Complícanse. Pasamos Free. Outra vez Ataca. sale con central por gol. Coloca Rizos hacia Pipe. Lucía que pasa ao fondo. Toca Lucía. Punto para Dompa. Punto para Dompa. Iba moi xusta na línea, arriesgouse a meter a man. Non se organizaron ben nalgúns tramos deste punto. Agora un cambio. 15-12 a favor de Sabarins e ao saque a número 18 de Dompa. O saque da 18 buscando a Rizos corto. A Celia que ya pasa como pode. Free. Toca a rede a xogadora 14 de Dompa, punto para Sabarins. 16-12 ao saque Celia. O saque de Celia buscando a líbero Rece. Consigue Alba Torrón levantala. Ataca Alba. Rizos sobre a diagonal. Boa bola. Busca a línea. Boa defensa de Lucía que Lucía. defende perfecto. Alba sobre Rizos. Ai. Paula buscou a cinta. Logra levantar Chega Lucía. Celia. Lucía que pasa ao Pasa Free. outra Lucía. Agora reconstrue outra vez ca central. Ataque fora. Fora. A número 7 de Dompa manda a bola fora. Ai, non. Pitou punto para Dompa. Dice que tocou no bloqueo. Árbitro dice que tocou no bloqueo, polo cal punto para Dompa. 17-12 no marcador. Despois de outro rally descontrolado largo. Saque da número 14 de Dompa. Saca sobre Lucía. Lucía Que- balón alto que coloca Rizos a Pipe con Ataca Lucía. Pipe. Lucía defende moi ben as de Dompa, salen ca 22. Logra Outra levantar a defensa de Lucía. que coloca E ten que Rizos. pasar forzada a Natalia. Free de Nat. Finta Outra bola de que pasa Torrón. Alba. Finta, Toca no toca no bloqueo. bloqueo. Punto para Dompa. Non deu apartado as mans aí Lucía.
Tocoulle na punta dos dedos e saliu fora. 16-14 para Xabaríns. Mantemos unha pequena ventaxa e a ver se podemos facela máis grande. Recibe Natalia, Alba sobre Lucía. Lucía que pasa con un ataque desde o chan, reconstrúe ben Dompa, buscando a diagonal. Ataca moi ben, era moi difícil levantar esa bola. Si, bo remate agora por parte das de Dompa. Natalia Buscando por fora do bloqueo na zona de conflicto de 6 e a líbero e pide tempo morto Pino. Voltan do tempo morto as xogadoras de Xabaríns. E agora mesmo a diferencia é de un punto entre Xabaríns e Dompa. A favor de Xabaríns, 16-15. Saca o número 14 de Dompa. Fora. Fora. Saque directamente fora da outra Lucía, a colocadora de Dompa. Unha das que hai. E saca Lucía tamén pola nosa parte de Xabaríns. Bo saque de Lucía, pero fora. Fora. Foise fora por pouco. 17-16 a favor de Xabaríns. O saque Marta. Al número 22 de Dompa. Saca sobre Natalia, que logra levantala. Rizos que coloca pipe a Lucía, Lucía que busca o fondo, meteuse a colocadora, tocoulle nas mans e fora directamente ese balón. É increíble a cantidade de puntos que está vendo neste set de pipes. Sí, a verdade, están salindo moito por pipe, está funcionando. Vai Rizos a saque. Que tense a esquina. Fora. Ui, fora. Foise por pouco. Dende aquí parecía que había tocado a esquina, pero moi xusta, o árbitro que está en mellor posición que nós viu que non. Punto para Dompa. 17-18. Ao saque a número 7 de Dompa. Alba tamén. Ante a dúbida Alba. No, tres albas no campo, 4 Lucías. Parece que non hai máis nomes. Bueno, Alba estampou a bola na rede, punto para Xabaríns. E saca Alba Torrón pola nosa parte. Que esperemos que vaya dentro. Cambio en Xabaríns, sale Alba. Entra Noa. Entra Noa para a máis xoven probablemente do partido. Sí. Vamos a ver como vai o saque. A nosa número 75 que saca. Moi bo saque. Pasa. Arriba o bloqueo, no, que defende. Pero non lograron levantala. Non conseguiron levantala. Pegaronlle un bon balón buscando a ela. E a verdad, conseguiu levantala bastante ben. As dúas accións que tivo, moi ben. Bo saque e boa defensa. Rizos que recibe hacia un lateral. E hai que pasar free. Balón hacia atrás. Reconstrúe ben Dompa con... Toca no bloqueo, levanta la Natalia. Alba para Lucía. Lucía que finta. Ataque de Dompa que choca na rede, levanta sigue. Natalia. E temos que pasar free. Ese balón que no pasa a coloca Alba para Lucía. Calle Lucía interior. Toca las mans. Finta que non logran salvar, punto para Dompa. Non chegaron a esa finta, quedáronse moi preto
tanto unha Lucía como a outra, que son as dúas Sí, sí. Lucías. A 24 e a 10. Saca el número 11 de Dompa. Estáse asustando o partido. Vamos. Que pasou? Pitou invasión agora. Se ve que pitou invasión do punto de antes. E deron o balón a Xabaríns. Saca Alba, 20-18 a favor de Xabaríns. Vuelve o punto para Dompa. 19-19. Ao saque al número 11 de Dompa. Despois deste lío, sí que vai sacar Dompa. Una cosa, ese marcador es 19-19, ¿no? Hoy saque directo de Dompa, 20-19 para Dompa, que faise por primeira vez no set coa ventaxa. Hai que cambiar a cabeza, que agora despois dese punto parece que baixaron revolucións. Hai que volver subilas. Ataca Lucía, toca no bloqueo, pero le punto. A defensa de Dompa feixe un lío, nadie va a levantar ese balón que queda no medio. Volve ao saque Alba. O saque de Alba tenso ese saque que toca nos brazos da receptora e vai fora. Vai o saque Alba. Outro bo saque flotante que toca na mesma receptora e vai fora directamente. 22-20 no marcador a favor de Xabaríns. Tempo morto de Dompa. E a ver se logramos manter esta boa racha que estamos tendo para lograr levarnos o set. Empeza o encontro despois do tempo morto. E segue o saque Alba, unha das 4 que hai. Bo saque de Alba Otero, fondo. Saque de fora. Foise por pouco, pero punto para Dompa. Buscou no tenso ao fondo, pediulle a adestradora que lle pegara duro e fixo, pero pasouse un pouco. Xabaríns manteña a ventaxa, 22-21. Dompa o saque. Rizos que recibe separado, Lucía que busca fondo donde a líbero, consiguen levantala, Dompa que tamén remata ben. Defensa de Natalia, Alba para Lucía, fondo, fora. Fora. Tablas no marcador, 22-22. Ao saque a número 10 de Dompa. Cristina que saca, Rizos que le toca e vai fora directamente. 23-22, consegue a vantaxe Dompa e segue a saque. Tempo morto de Xabaríns. Hai que facer algo agora, a ver que lles dizas nosas Pino para facer un cambio e a ver se volvemos subir no marcador.
partido de Lucía. 23 iguais para E saca a que fixa o último punto Lucía, busca Líbero que recibe ben, sale e blockout agora. Devolveron o blockout as de Dompa a Xabarins. E 18 foi o punto. 24-23, punto de partido para Dompa. E cambio xa 18 entra a 2. E xusto a 2 é a que vai sacar. Sale Antía central, entrou Sofía para o saque. Boa defensa, tío, boa rete de Os Rizos, Lucía que pasa a free. Non se entenderon ben, pero reconstruen. Finta, que logra Alba. levantar da Alba. Natalia que coloca pipe con Lucía, Lucía que busca o medio, levantan ben. Free que pilla Alba. Natalia que lle coloca Rizos, Rizos que busca o fondo. E con as mans de bloqueo reconstrue ben Dompa. Finta de punto. Un calzado. Levase o partido Dompa. 3-0 para Dompa. 3-0 para Dompa. Ben xogado por parte das nosas. Houve algunha racha mala que foi o que rematou o partido, pero xogaron moi ben as nosas. Tamén felicitar a Dompa polo partido de hoxe. E nada, moitas gracias por ver o streaming. Un saúdo da miña parte, Aarón, da parte de Martín. Un saúdo. E agora a xogar o masculino. Boa tarde. Boa tarde, chao.